ves arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maya. porque todos agardan por ti. A abella Maya aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Clima a carta. ¡Vamos, Willy! Fallo no primeiro intento. Toqueina. Tócame. ¡Ey! ¡Sí! ¡Vamos, Barry! Tócame. Que? Iso é... Maia, moi ben! Collina! Gañei! Maia! Ela mellor tócache, Lara! Ai! Agora vas ver o que son quen de facer. Ai! Conseguino! Gañei! Fallaches, boaches, Lara. Non voei, saltei. Non te esforces, vímoste todos. Non me vistes. Ademais, a Paula aínda se estaba movendo. Non é xusto. Para xa, fixeches trampas. Estásme chamando trampulleira? Sí, mentira, é unha trampa. Se queredes xogar así, vai chover e vais acabar o xogo. E ti como o sabes? Porque son eu quen decido o tempo que vai facer. Xa o sabes. Chove! Increíble! Lara fixo que chovese. Sí. Que extraño. Se puidese cambiar o tempo, sería a raíña da pradería. Ao mellor viu que ia chover. Cústame crelo. Mira, é a bola máis perfecta que fixen na miña vida. Non quero que máis traga chuvia. Eu tamén necesito sol. Atopei un arum, a miña flor favorita. Pero se chove perderá o aroma e non poderei atopala outra vez. Queremos máis chuvia. Dixo nada, máis sol. Mais chuvia. Mais sol. Máis chuvia. Oh, é que... Pois... cambiar o tempo require moita concentración e enerxía. E tiña pensado ir coller uns pétalos de xasmín para perfumarme, así que... Se faz que saia o sol, vouchos coller eu. Tamén tiña pensado coller pola de papoula negra para facer un lunar novo aquí. Diso encargo meu. E case o esquezo. Tamén necesito un refuxio pro inverno, un lugar cálido e abrigado que me ampare do frío. Iso procuramos Chumax e máis eu. Que valor! Paréceme increíble. Queres algo, Maya? Necesitas sol, chuvia, vento, neve. Podos conseguir todos. Sí, neve! Hai anos que non a temos. Non comeces ti tamén, Willy. O que quero é que deixes de tratar os teus amigos como serventes. Non son serventes meus. Fágolles un favor e eles páganme con outro. Iso, ímolo ver. Non sigas con iso, Barry. Ven xogar con nós. Non, teñolle que levar este pole a Lara antes de que Max e Shelby lle procuren un refuxio. Senón fará que chova. Lara está vos enganando. Non sei cal é o seu segredo, pero non pode cambiar o tempo.
Oh, sí que pode, xo biches. Dixo que ia chover e choveu. Ai, chegastes aquí xusto a tempo. Tiñolle que levar estes pétalos a Lara, pero preocúpame que o cheiro horrible que teñen contamino da miña bola. Contaminar o cheiro da túa bola. Sí, botadesme unha man. Non, se Lara quere Xasmín pode ir coller ela. Ven xogar con nós nas enredadeiras. Ai, a miña bola. Yuhu! Queredes vir xogar? Sinto, Maia, pero aínda non atopamos un refuxio para Lara. Non temos tempo para xogar. Nin para falar tampouco. Ai, parece que Lara decide se chove ou brilla o sol na pradería. Tolearon todos. Estánse esforzando para compracer a Lara. Isto non pode seguir así. Temos que descubrir cal é o seu segredo e rápido. E mira, hai un recuncho pequeno que é perfecto para pasar a noite. Hai boas follas nas que podes dormir. Decoramos o cuarto con flores de correola. Dixestes preto do campo de correolas. Pero o refuxio segue estando un pouco lonxe. E xa que Ben e Barry me trouxeron uns agasallos tan bonitos, decidín que saís o sol. Oh, non. Non podes facernos iso, Lara. Por favor, esgotoume facer que saíse o sol. Non é xusto. A nós tamén nos cansou buscar ese refuxio. Queredes saber o que me faría moito ben? Un bo anaco de cogomelo. Quizáis así teña forza para facer que chova. Éche unha boa actriz. Imos che traer un, prometo cho. Por que lle interesan tanto eses trebos a Lara? Non sei por que son tan especiais, pero non parecen estar ben. Están murchos. Sí, que extraño. Eses trebos estaban dereitos a última vez que os vin. Sabía que tiña un segredo. Lara non pode cambiar o tempo, só observa os trebos. Onte, cando choveu, os trebos tiñan os talos dereitos, pero cando saiu o sol, deitáronse. Sí, pero Lara díxonos que ia chover antes de que caese unha gota. Sí, é verdade. Non empeza a chover sen máis. Primeiro hai máis humidade no aire e as plantas nótano, sobre todo os trebos. É o que eu pensaba. Lara fíxonos crer que pode cambiar o tempo. Ai, que enredate esa pequena. Pero non só é o trebo que dá pistas sobre o tempo. Vede as flores da caléndula e da enredadeira cerradas. Iso quere dicir que vai chegar un trebón e debo refuxar en algures. Sí, Flip, imos procurar un refuxio de contado. Lara xa tomou a súa decisión. Se lle levamos... O cogomelo non... Non discutades máis. Lara enganouvos desde o comezo. Ela non pode cambiar o tempo. O que pode facer é predicilo, e nós tamén. Así é como sabemos que vai chegar un trebón. Buscade un refuxio. Teño que avisar a Lara tamén. O mellor foi para o noso refuxio. Temos que mirar. Oh.
Estou atrapada! Axuda! Estou atrapada! Oídesme! Hai alguén aí! Axuda! Oídesme! Axuda! Aquí! Ai, Maia, canto me alegro de verte! Estou atrapada! Axúdame a sair! Temos que erguer a raíz. Non a imos dar movido nunca. Necesitamos axuda. Por que fixo Lara que chovese? Debeu ser porque o teu pole estaba moi seco e non lle gustou. Penso que foi porque o teu xasmín cheira igual que a túa bola. Estades aquí. Vide comigo, Lara está en perigo. Ímolo usar como unha panca. Ben, pon a túa bola debaixo da forcada. E agora todos xuntos. Ten que ser o máis pesado posible. Grazas, Maia. Veña, busquemos refuxio antes de que volva o trebón. Grazas, Maia. E grazas a todos. Non sei que había facer sen vos. Perdoade que vos enganase, pero foi tan bonito ver que eu vos interesaba que non puiden resistirme a tirar proveito da situación. Sinto de veras. Xa vos dixen que ninguén pode cambiar o tempo nin secar a Lara.